Esta mañán cheganos tamén novas moi positivas para o sector da fotografía. Unha empresa galega que acaba de recibir un prestixioso galardón, Pedro Rielo. Cale? Moi bons días, Borja Brun, que está con nós, acadou ese galardón por sétima vez consecutiva. Presentáronse pois máis de 47.000 empresas do sector, baseouse en 7 millóns de opinións. E que estamos a ver? Pois aquí, un novo trebello para estes tempos de crise, aquí manexándoa con Ana, que pois é realidade virtual para ese tipo de bodas nas que non se pode ter moita proximidade, hai que manter esa distancia, 2 metros, logo será 1,5 metros, e esa capacidade das bodas de 75, 150 persoas, segundo xa a fase terceira, segundo o 30 de xuño. Isto vai nos facendo diferentes fotografías e logo pois podemos poñer unhas gafas virtuais e pois prácticamente a verdade que xa provei antes, pois ver pois que as persoas pois están o carón nosa, que casi os podemos tocar co que vai rexistrando esta cámara que está aquí Borja e Ana manexando, casi despois vamos a poñelo, que pasa que non podemos transmitir esas sensación de esa proximidade que teñen as bodas, logo falaremos tamén con eles a ver que nos contan, porque o ano pasado celebraronse en España 165.000 bodas, este ano, pois 2020 non vai ser un ano nada bo, xa se suspenderon máis da metade nun sector pois que mobiliza pois todo o sector da hostalaría, as flores e a realidade de fotografía. Non sei se eles, como gran fotógrafo Carter Bresson, tratan nas bodas de captar ese instante decisivo. Como vedes, pois as bodas van a ter convidados especiais como esta camariña que anda por aquí dando voltas e reviravoltas para ter esa sensación logo de maior proximidade. E ali vai.